Moi boas, estamos de novo. Bueno, imos tomar contacto ahora coa nosa unidade móvil. Temos no centro da feira, temos a Antía e a Aroa. A Antía está en cámara, a Aroa está co micro. Non sei se me escoitas, Aroa. Podesme contestar? No, pero podesme falar ao micro, eh? A ver, mesa técnica, non teño sonido de... A ver... Aroa, agora? Sí, Vale, moi ben. sí. Pois nada, Aroa, adiante coa túa entrevista. Adiante, podes proceder. Bos días. Hoxe vamos a entrevistar ao Colexio Alfonso X o Sabio. Bos días. Que experimentos traedes á cuya ciencia hoxe? Bueno, temos varias cousas. Eu estou facendo bálsamos labiales, estou explicando como se fan. A miña compañeira bombas de baño, pedra blanca, e temos un montón de cousas por aquí. Moi ben. Cal é o experimento que traedes que máis os gusta? Pois para min os xabóns de glicerina ou as especificacións, porque parece o máis interesante. E a vos? A min gustame o bálsamo labial e as esferificacións. E a ti? A mí os xabóns porque me parecen moi graciosos. Podíanos explicar como funcionan algúns dos experimentos? Eu vou vos explicar como se fan os bálsamos labiais. Primeiro temos que botar o doble de coiteladas de aceite de coco que de cera de abella. Logo botamos colorante e aromas. O fundimos cun chisqueiro de alcohol e logo o botamos nun recipientes e deixamos solidificar entre 1 ou 2 días e xa está listo para usar. Moi ben. Podedesme explicar outro, por exemplo, este de aquí? Vale, esta é a pedra blanca. Podese é para limpar a vitrocerámica e a pedra da cociña. Para isto hemos utilizado 50 gramos de arcilla blanca, 30 de que era? 30 de bicarbonato sódico e 25 de xabón. Este ti pintas un pouco aquí con rotulador, ao pasarlle ao estropajo, límpase. Moi ben. E vos, cal é o experimento que máis os gusta dos que traedes? Os bálsamos, os xabóns de glicerina. Si, os bálsamos, os xabóns de glicerina. A ti? O xabón de glicerina os bálsamos tamén. Cal e como funciona este? Pois este funciona. Estos son cubos de glicerina que son cubos gigantes que cortamos a mitade para facer os cubiños. Nesas metemos na baño María, co iso creamos os xabóns. Nos moldes con un pouco de aroma e un pouco de colorante. Despois os deixamos reposar ou varios días e quedan así, destes colores tan bonitos. Moitas grazas. E vos, que traedes aquí? Que é isto? O meu é un helicono, que é unha escultura que fixemos baseada nas obras de John Edmark, que a maioría das súas obras teñen aplicacións matemáticas, e a nosa está basada pois no ángulo áureo, que cada unha das pezas que a compoñen teñen un ángulo áureo na súa composición. Unha curiosidade é que as flores utilizan tamén o ángulo áureo para a formación das súas follas, os seus pétalos e as súas sementes. Estades pasando ben na cuya ciencia? A verdade é que estamos pasando bastante ben. Ven moita xente de por aquí e coñecemos a bastante xente, pero bueno, todo o mundo é moi amable con nós e non teñemos queixa coa xente que ven. A verdade é bastante ben. Moitas grazas. Pois ata aquí a nosa reportaxe do Colexio Alfonso X o Sabio. Moitas grazas. Pois moitas...
Pois moitas grazas, Aroa. Nada, volvemos aquí ao estudio. Nada, vou vos presentar que teño novas compañeiras. Cambiamos de hora e cambiamos de compañeiras. Teño a Carla, teño